E outra pregunta que lles fago, e esta xa non é para o concurso, non mesturemos cousas. Escoiten, serían capaces de contar a historia da súa vida en menos de 4 minutos? Difícil, non? Pois iso é o que conseguen facer en Historias Mínimas, un programa de Televisión de Galicia do que nos vai a falar hoxe un dos seus redactores, Xaime Barreiro. Benvido ao plato da revista. Moi boas. Estamos falando dun programa de confidencias, Xaime. Sí, un programa de confidencias, pero como eu creo que nunca se fixera antes, porque saímos á rúa. Nos imos con alfombra, unha mesiña de noite, unha cadeira, poñémola nalgún lugar inspirador, sentamos a alguén, vemos o que teñen que contar, metemos todo no coche e seguimos percorrendo Galicia. Creo que deste xeito é algo bastante innovador. Claro, é algo que nunca se vira na televisión. Tentades, polo que vexo, sair á rúa, pero aínda así crear un ambiente cómodo, non? Porque me falas, a alfombra, a mesiña, un ambiente relaxado. Sí, supoño que é necesario para que a xente se solte tamén, non? Porque Claro. te vas pola rúa, date conta de que falamos con xente que non coñecemos de nada. Nos estamos dando minutos de televisión a xente completamente anónima baixo a premisa de que todo o mundo ten unha historia. Entón, xerar unha atmósfera que favoreza un pouco que eles se solten tamén é importante. Claro, Xaime, ti mesmo o acabas de decir. Vos como facedes? Colledelo o coche, cargadelo ca mesiña, a alfombra e demais, e aparecedes en calquer vila de Galicia, non? É un pouco así? Pois sí, realmente fixemos, ese era o gran reto, non? Ter 200 persoas que realmente vayan contar algo. Entón, convertémonos un pouco en rastrexadores, en tipos que nos levantamos pola mañá, a veces dicimos, vamos a Cangas, vamos a sacar 4 historias por alá a ver que pasa. Sí. Entón, pura improvisación. Moi poucas veces senta aí alguén que coñecemos previamente, que a veces tamén acontece. E tamén estamos, teño que confesalo, nunha primeira tempada de experimentación. Estamos probando, a ver. Hai historias que non son historias de vida, son anécdotas. É algo moi importante que cambiou a miña vida. Por exemplo, eu unha vez probei unha ensalada picante por erro, cando vivía en Inglaterra, e recoñezo que desde aquela a comida nunca foi o mesmo para mí. Entón, esa pode ser unha historia mínima fantástica, que Bueno, non... se pode contar en menos de 4 minutos. Desde logo que sí. E ademais hai outro reto moi importante que é o reto de guión aquí. Nos os guionistas estamos traballando con material que previamente non coñecemos, con historias que ninguén nos contou antes do momento en que quedamos a rec. Igual 5 minutos antes podes falar un pouco, pero tes que moldear algo que está na cabeza de outra persoa para que haxa un clímax, unha resolución, alguna forma de que iso sexa comprensible, tanto para editores como para despois o espectador, non? É un reto maravilloso. É complicado porque traballades coa improvisación. Sí, sí, é de certo, o noso equipo, a veces o cámara aparece cunha historia. O realizador chega cunha historia, non é Sí. cousa só de guionistas, non? É máis que nunca un traballo en equipo, entón. É un traballo en equipo, desde logo, pero o traballo final, o programa realmente estaba facendo a xente, non? A primeira vez que saímos á rúa foi na Praza do Obradoiro en Compostela. Sí. Puxemos a nosa alfombra a ver que pasa. E se para un tipo que leva 14 anos preso no cárcere. Ostras. E de pronto está aí sentado e comeza a falar. E así comezou Historias Mínimas. E dixemos, ui, aquí a cousa vai se liar. E xa levamos meses comprobando que Galicia ten moitísimas historias e que cada unha das persoas que estamos aquí temos unha. Eu estaría encantado de falar un rato máis contigo e seguro que acabamos atopando Contando a esa historia historia, non? mínima. Sí, seguramente, porque ás veces temos moitas historias, non temos unha sola. E seleccionar cal é a historia da nosa vida ten que ser complicado tamén, non? O que decías ti, atoparte con alguén, sentes aí cal é a historia da súa vida, ten que ser complicado, non? Tendes que escaravellar un pouco aí, dentro desas persoas, non? Sí, porque moitas veces, pois, ti falas un rato, non teño nada que contar e tal, porque cando paras a alguén na rúa ti podes ir a moitas cousas, a pedir cartos, a que te poñas nunha ONG, fagas... Ou podes vir da Televisión de Galicia, que é unha cousa que ofrece moitas garantías, saben que os vas tratar ben, que pode ser algo divertido. Moitos aceptan sentar, pero aínda non saben que van dicir. Entón, charlas un pouco e pronto dis, carai, ti aí tes algo moi interesante. Tiras dun fío e tratas de estar moi atentos. Logo descansar. No momento da rodaxe aí tes que poñer toda a enerxía, porque vai aparecer unha pequena palabra que te dis, aí hai unha historia. Fálame máis diso. Tú, Anai, como dicías? Aquela moza que ti veches, un accidente, un submarino que apareceu, estabas facendo surf, empezas a liar a cousa. Antes de seguir, Xaime, porque non nos vamos a esquecer, pero repetiremos varias veces, de luns a xoves na Televisión de Galicia ás 8 menos cuarto. Exacto. Non? É o que podemos, o que a xente pode ver todos os días. Que tipo de historias? Hai un pouco de todo, non? Pois mira, vouche adiantar que esta mesma tarde poderemos ver, por exemplo, unha historia que a mí me resultou fascinante dun rapaz que decidiu afastarse do mundo das drogas grazas á música. Deuse conta de que había unha data moi especial que veredes por qué, e ese día tiña que pasar algo espectacular, carai, se aconteceu.
quedamos moi impresionados. Ou, por exemplo, unha persoa que se volve religiosa despois dunha experiencia brutal na súa habitación, que nos quedamos dicindo, non me extraña, non? Seguramente salimos tamén impactados de aí. Todas esas cousas pasarán esta tarde, veredes moitas historias. Mira, eu sempre pensei que historias mínimas desde que estamos facendo un programa ten que ser mínimo, ten que ser fugaz. Sí. Xa tío dixeches 4 minutos, non te enrolles moito, é un programa que podes velo en apenas media hora, pero tamén poderías estar nunha canle 24 horas de historias mínimas. Sí. Ir de vez en cando por aí a ver que están contando os galegos. E ao final queda un retrato do que somos do máis interesante. E como somos os galegos, ademais. E como somos, sí. E cambiamos moito, porque ti marchas a Lalín e seguramente esteas por ali 24 horas e chegues a casa cunha historia. Sí. Se vas a Cangas igual volves con 20. Entón, Sí, notas esa diferencia dependendo de onde te movas por Galicia, pero mellor é porque a xente non ten historias ou porque a xente é máis aberta ou máis pechada a hora de contar? Pois creo que ten un pouco que ver co interior e coa costa, Notas Sí. a xente da costa máis aberta que a xente do interior? Pois teño que decir que un pouco. Sabes que pasa? Que con isto que estamos a contar, toda a xente do interior imola a animar a que se abra máis, porque o mellor é que lle dá máis vergoña, non? Sí, recordo moito, eu vou moitísimo por Lalín. Recordo o día que estivemos alá que sí, ese pulso decía, ao final, claro, animáronse, pero é certo que para que o retrato sexa completo temos que facer un especial esforzo en que a xente do interior tamén se solte, Claro. porque eles agochan algunhas das historias máis emocionantes. Seguramente. Realmente as historias son distintas, as persoas son distintas. O que si non atopei por agora é ninguén que non teña unha historia. Todos temos unha historia, convertes en historia mínima cando sentas aí a contas. A min resultaríame moi difícil, non? Bueno, xa os xornalistas algúns tendemos a enrollarnos demasiado, non? Chegar aí e resumilo todo. Estou fixando en algúns dos testimuños, imaxes que estamos vendo, non é só o que contan, senón tamén o que expresan. Sí, desde logo unha parte moi importante deste programa é a realización. Entón, nos empregamos moito as súas miradas, as mans, as caras. Non pode haber moita preproducción, porque ten que ser algo improvisado. É unha premisa, e o espectador é moi inteligente para iso, enseguida capta cando non hai esa frescura, esa autenticidade. Entón, só podemos apoiarnos nas cousas do momento. A xente, cando se mete na súa propia historia, hai unha linguaxe que é completamente corporal, que está enfatizando todo ese discurso, non? Entón, nos, claro, os realizadores lánzanse aí, te date conta que a xente entra en plano coa cabeza cortada. Non é casual. De pronto séntanse, aparecen, hai un momento que desaparece da túa vida, ves un corpo que marcha. É un programa nese sentido tremendamente poético. Claro, é unha forma de contar as cousas non só a través de palabras, senón da imaxe, que tamén é o que dá valor á televisión. Desde logo. Acabas de dicilo ti mesmo, un programa poético, e que estou escoitando a música de fondo do programa. Estou che escoitando a ti tamén, porque tes un ton de voz así moi suave, e que todo a razón da poesía, dá esa sensación. Pois gustame que fagas esa observación. Pois sí. Xaime, moitas grazas. Quedamos pendentes na Televisión de Galicia de luns a xoves ás 8:15. Moi ben, grazas. Moitísimas grazas e moito éxito. Grazas.